O Banco de Alimentos está baixo mínimos. As causas poderían ser o aumento da pobreza nas persoas maiores de 50 anos, así como o incremento da poboación de orixe sudamericano. Bueno, quizá a lo mejor que hay un poco más de demanda, ¿no? Lo que es la pobreza en sí ya está cronificada, pero luego hay una pequeña demanda, quizá de gente de fuera, que ha llegado ahora, ¿no? Y no lo notamos. Generalmente de los países sudamericanos, más bien, ¿no? De Ecuador, de Venezuela, de Perú y por ahí, ¿no? As recentes axudas do Fondo de Garantía Agraria deronlle un pequeno respiro ao Banco de Alimentos. Sen embargo, as ONGs seguen necesitando máis axudas de cara ao verán. Con la ayuda que nos manda ahora el Fondo de Garantía Agraria, pues estamos bien, pero ten en cuenta que nosotros este mes despacharemos 24 toneladas y luego julio y agosto pues despachamos 2 meses seguidos por culpa de que agosto cerramos. Vamos a despachar unas 24, unas 48 toneladas más. Quiere decirse que bueno, fuera de rango estamos. Para intentar conseguir máis recursos, a vindeira semana o Banco de Alimentos fará unha recollida en Pontevedra e en Marín. Vamos a hacer una recogida el día 14 y 15, pero es con tres supermercados. Un Eroski en Pontevedra y un Eroski en Marín y un Familia Marín. O sea, tres supermercados nada más. O ano pasado, o Banco de Alimentos conseguiu recadar máis de 320.000 kilos de alimentos non perecedoiros, pero de novo a entidade volve a chamar a solidaridade dos pontevedreses para facer fronte á época estival.